Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Oiches, Europa, estamos no Parlamento Europeo, no Bueno Carallo Bueno, que aterrizou aquí neste lugar, en fin, nas institucións europeas, por aquí, aquí gravouse La Tuerka, anduvo por aí Pablo Echenique coa silla de rodas, e tamén achega o Bueno Carallo Bueno para facerlle a competencia a Alberte Montes, acórdaste de Durão Barroso, que tamén andaba por aquí. Que presentación máis longa, Silvio Falcón, No, home, longa, por favor, longa non. Que me estaba falando en riba. Estou aínda impresionado polo, Sí. Mira que case non veño, imos falar diso, Sí. porque estiven a piques de perderme esta experiencia de estar no Parlamento Europeo co Bueno Carallo Bueno, algo insólito, estamos facendo historia do podcasting en galego, xa éramos o mellor podcast en galego do mundo, despois disto ninguén nos vai poder discutir. Bueno, evidente xa era evidente antes. Quero dicir, evidente antes, ahora estamos grabando na miña casa xa era o mellor, ahora estamos na Eurocámara. Tamén che digo unha cousa, que podemos esperar a partir de agora? Xa non quero pensar no seguinte programa, quero disfrutar deste, pero onde nos vai levar? No Capitolio. O Capitolio está ahora pa ir, eh? Está pa ir, eh? Está moi, Está creo bonito, que no, eh. Creo que no, piden moito chiste alí. Piden moito chiste. Bueno, Alberto, Oye, xa nos fixeron algo de spoiler aquí nos planos. Mira, fíxate que a quen nos este Sí. seguindo en YouTube, que aí Estás moi ben de host aí, eh. Quédame de Como che carallo, gusta, eh. Home. Non te, nin te mudaches hoxe, eh. Me cago na virgen, eh. Teño bo lombo, Alberto. Nin unha camisa, eh. Non fuche quen de poñerte unha camisa hoxe tampouco. Eu hoxe regreso a un lugar no que traballei Que case vergonza. 5 anos, Vas Alberto. xogar a básquet despois? Pois igual, sí. Vas xogar a básquet con esa camiseta? Hai unha pista aquí ao lado do Parlamento. Que vergüenza, por amor de Dios. A ver, contanos ti, que fuche medio de Bruselas, home. Estiven comendo coles. Moi ben, sí, coles ben se ve, ben se ve. Nótanse, eh. Comín moitas. Sí. Pois Todo estiven aquí coles. casi 5 anos. Aquí saíronme canas a Dios. Saíronche canas. As canas son de aquí, Sí. son de aquí as canas. As canas son de aquí e incluso algo que ver ten a nosa convidada de hoxe. Cuidado, imos xa, imos xa. Imos xa. Imos xa con ela. Contanos, Alberto, quen temos hoxe imos de xa con convidada? ela porque imos xa bueno, convidada, convidounos ela a nós. Bueno, sí, en fin, a nosa Cicerone Sí. neste tour Sí. por World Bruxelas, Tour, Europe Tour. Pola Casa de Europa. Efectivamente, vou a presentar, vou dicir dela que leva a voz de Galiza a Europa con garra e compromiso, defendendo os dereitos do país en temas clave como a pesca, o medio ambiente e a xustiza social, eurodeputada do BNG, combativa e incansable, ten claro que en Bruxelas tamén se fala galego e ben alto, a única eurodeputada que traballa, Sí. eu creo, a Ana máis famosa despois de Ana Quiro. Ana Miranda, por favor. Ana Miranda. Benvida. Hola, amigos. Benvida ao Bueno Carallo Bueno. E benvidos ao Parlamento Europeo. Claro, e Moitas tienes Benvidos aquí aquí host. a vosa casa, eh? É o noso sitio, a verdad. Esto queda aquí de maravilla. Cada semana Vindes vimos pa aquí, quedar, non? eh? Cada semana xa Cando podemos facer aquí o queirades. programa, xa reservamos aí o Box Box Sí, que nos eses son poñan amigos, alí claro. son amigos aí, incluso quen fala aí galego, eh? Ah, Que mira temos aí que unha ben. brasileira, sí. Moi ben, moi Amiga, ben. sí. A ver, o primeiro que podemos comentar, se cadra, estamos aquí nestes días no contexto dunha celebración moi concreta que é o Emigrasón, non? Aquí está. Emigrasón, festivalón. Aquí Emigrasón. temos o cartaz do Emigrasón, tamén que leva o apoio tamén. Mira, van A hasta, ver, hasta Tanxugueiras, póñemos aí. Fillas de Cassandra, Terbutalina, Sí. no seu último bolo. De Ninjures. De E de Ninjures. Ninjures, Bueno. un festivalón que ten as entradas esgotadas. 1200 entradas nun sitio precioso. Mi madriña. E aparte reivindicado pola xente galega da diáspora que aquí quere que haxa cultura galega e que cultura ademais e música en galego, non? Iso é superimportante. A colonia galega é moi bestia, hai moita xente aquí É bastante galega. grande, non é tan grande como en Barcelona. Claro, alí ademais aí somos está bueno carallo bueno, e como Hombre. comprenderedes Claro. iso é o máximo. Hai unha festividade da emigración, nos tiñamos que estar co É podcast, que vos, claro. aparte ti aquí tes pedigrí, eh? Eu aquí xa Que teño aquí non se te olvida, eh? A ti non se te deixei olvida. marca, eh. Cuidado, cuidado, tampouco te pases que despois non hai quen o aguante, sí. sabes? O rapaz Claro. é listo, eh? A verdade é que é listo, eh? Viches? O único É listo, que, o único que é. Ti non mo reconoces, eh? É o único que é listo, eh? listo. Sí, Eurodiputada boa ela, eh? Sí, sí. Claro, Sí, sí. claro. Sí. Oye, vouche dar unha pegatina. A ver, pegatinas. Ti por cal votarías? Por esta? A ver, Por enseña aí a esta? cámara, a ver. Por cal votarías? Por esta ou por esta? Por A esta ver, ou por esta? nós non podemos facer recomendacións de Aí voto. vai, outra pa Alberto. A ver, Home, Alberte. grazas, Aí mira, vai vai. por de a dor, Para os vai por nosos de a dor. fillos. Vai por de a dor. Para, Brais. para Iria e para Brais. Ah, moi ben, vale. Mira, para a voy a pegatina. pejar no armario. No armario, Vale. para a É de guardería. Voy a Deica, poñer ali Deica. Moi ben, que chula, Non moi ten ben. carpeta Bandeira de aínda Castelao. porque fai. Parvulario, pero cando teña Bueno, carpeta. claro, o meu ten 2 meses. Cando teña carpeta, cángolla na carpeta, vale? Oye, sabes que tiña eu na carpeta de pequena? A ver, a quen tiñas, a quen tiñas? Pois mira, tiña a Bon Jovi, Sí. tiña Vale. unha de Beiras e tiña. Bon Jovi e Beiras é como Vaya un mezcla, remix. Sí. A ver. Tiña Colaboración. dúas pegatinas, A ver cómo se cierra dúas o pegatinas. triángulo. E logo tiña unha dos Boy Scouts. Boy Miña nai, Scouts. por favor. Boy Scouts, E acabei Beiras, e Bon todo Jovi. Sí. Bueno, tiña unha moi ecléctico, como a túa Sí. figura, un pouco, eh? Un pouco de todo, o que É lle boten. así. E despois, nada, cos anos, pois, acabei tendo carpetas. Como foi evolucionando a carpeta? A carpeta Pois mira, de Ana Miranda. A carpeta Quen caiu antes? Quen caiu antes dela? Os Boy Scouts? Ou Bon Bon Jovi Os Boy Jovi Scouts, ou os Boy Beiras. Scouts, nada. Os Boy Scouts. No, Beiras sempre está aí, no? Beiras aguantou aí na Aguantou, carpeta, no? Sí. Aguantan moitas carpetas, Oye, sabes eh? que no mitin de Coruña regalei os pósters que tiña desa carpeta emocionouse, a verdade. E logo tiña tamén unha Regalache os pancarta. pósters de Bon Jovi a Beiras. Sí. Ollo, eh? Cuidado, igual tamén. Na, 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 na. Bueno, eso era Europe. Eso era Europe, sí. Pero Nunca mellor dito. Sí, claro, Era era, Europe, estamos en aquí. Europa, claro. Era como remataban as festas en Cuntis, Sí, con bueno. Europe. Home, claro. Hoxe temos xente de Cuntis aquí Festa tamén, pagana, eh? sí, bueno, temos aquí un pouco de Sí, público. temos. Claro, hai atención aí. Aquí hasta están os de Altri, tú. Claro. Viñeron Bueno, os de aquí, Altri non, eh. Oye, eu teño Os de Altri Ai, A ver, non. mira, os de Altri non, claro, os de Altri non. importante. Cuidado Oye, que eu Ana Miranda sempre é feira, eh? Sempre feira. Sempre feira. A min sempre me veñen con Está de oferta camisolas, esto. tú, Moi e ben, entón, ala, mira que me truxeron. Eu quero Esta unha desas, xente quere mercarme como os lobbies, eh. Moi ben, moi ben. Altri Viñeron con non. camisola. Altri non, hai que Altri dicilo, non, verdade, aí compañeiros? Que aquí en Bruselas hai che moitos que están por Altri, sí, eh? Ai, é entón, que hai xente. Bueno, agardar É que hai moita xente, Mira. é o malo que hai moita xente, entón claro, habendo tanta Xustamente, xente. Ana, nós queríamos che propor un xogo con nomes de eurodiputados. De acordo. Unha lista de eurodiputados ilustres e queremos que nos digas unha palabra de cada un Só deles. unha palabra, non? Tú que dis que hai moita xente, que algúns sí que están a favor de Altri e esas cousas. Só unha palabra. A ver, hai algún Unha que palabra igual se es capaz. Sí. Igual de algún Tan, saiche máis dunha, pero a idea é que des unha. tan. Esperemos que Concisa. sexa solo unha. Comezo eu cun señor que faleceu hai pouco, queda feo falar del, pero que foi eurodiputado Quedaba moitos feo falar anos. del en vida tamén, eh? Sí, era feo el. É dicir, Jean-Marie Le Pen. Unha palabra. Atopábamos nos ascensores e cheiraba. Cheiraba, Sí. sería o titular, non? Cheiraban a alcanfor. Cheiraba, Cheiraba de verdad. fuerte. O desodorante abandonaba. Cheiraba Sí. a armario de aldea. Bueno, os armarios de aldea cheiran a realmente a roupa de aboa, de andar nas brañas. Esa era unha roupa que cheiraba ben. Claro. Non, non comparar con Depende Le da Pen. aldea, Non compares, tamén te digo, eh. Depende da aldea. O Le Pen malo, fíxate. Parece O Le Pen malo. Le Pen malo, claro. que hai, bueno, Dos outros que son bos. Sí, ou non. Vale. Eu teño outro. Este vai ser outro cantar. Camilo Nogueira. Va, ao mellor. O mellor. Nunca haberá ninguén mellor aquí, nunca. Que ben. El yin e el yang. Boa persoa e moi empeñado, eh? Con el, tú comigo traballabas, eh? Tú comigo traballabas, pero con el traballábamos a Dios. Perseverante, eh? Sí. Pero el tamén traballaba, que No, ese é o bo, e un mestre. Un mestre. Tiven máis de catro palabras con Sí, el, eh? sí, no, É que é alguén moi bon. A ver moi que bon. palabra nos adicas para Carmen Fraga. Tiño varios. Ah, mira. E por iso creo que marchou, porque non lle gustaban moito os señoritos do PP. Ah, mira que Bien, bien. Outro, tamén unha carta guapa Cuidado, da colección, eh? Cuidado. Carles Puigdemont. Un señor xornalista. Ah. Un xornalista. Vale, moi ben. Buscaba, Sí. gustábanlle moito os Defíneno así normalmente, eh? Un os señor titulares, xornalista, eh? Os titulares. Sí. Vale. Sí. Feu acento catalán e todo, eh? Os É que titulares. parlo català, Els la meva titulares. filla. Ah, ara podem fer el podcast en català. La meva filla Podcast en català, vinga, ja Cuidado. està. está en Barcelona, eh? Hai que demostrar que somos políglotas. Políglota bueno. Vale. Eu teño outro nome, Ana, que Dígame. este é un señor que non creo que o defines como xornalista, Jaime Mayor Oreja. Ai, ai, ai. Este quen se acorda del? Mi má, pois. É un pouco. Ese señor, é verdade que estivo aquí, Naftalina. Naftalina. Naftalina, ves? Sí. Acaba saindo. A A verdad que estou vendo Naftalina. que fixemos unha lista de todo pirolas, pero Sí, bueno, tamén sí. un pouco Bueno, Carmen Fraga, Carmen Fraga. Representativo, agás Carmen Fraga. Sí. Eu vou dicir Aleix Vidal Cuadras. Gustáballe moito o ron. Hostia. E non é o único, no? Eurodeputado Da que familia Bacardí. Ah, Vale. bueno. Claro. E logo fachorro, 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 fachorro. Sí, Tiña ti a crees? voz moi afónica, non? E unha vez nun debate de Kosovo dixen eu: "Obrigado, presidente". E entón marchou do debate porque non quería que falara en portugués, non? Ah. Un señor, porque estaba moi afónico, claro, non quería que eu lle escoitara a voz. Moi imitable, moi imitable. Moi imitable, Vidal Cuadras, a verdad sí. que sí. Vidal Cuadras, fundador de Vox, aí o tes, eh. Oriol Junqueras. Unha grande persoa. Ben. En todos sentidos. Unha grande persoa, sí. Que Unha vez caeulle a Xulia, tú, estábamos na Sí. oficina, a Xulia é miña filla, e resulta que colleuna no colo e caeulle a nena. E Hostia. Ojo. decía, sí, caeulle a nena, porque Aínda non resbaroulle. tivera fillos daquela, claro, igual non resbaroulle, fixera a nena viñera para aquí a última hora, eu tuvena que traer e tal, e esvaroulle. E entón decíamos sempre, este non ten fillos nunca, porque caenlle os nenos e tal. E hai pouco, pois, atopouno en Barcelona e deulle un bico moi grande e dixo el: "Oh, tú eres la petita". Moi ben, Claro, moi ben. Despois entrenou co Lluc e coa Joana. Sí, claro, ten tuvo que facer. Unha grande persoa. Moi ben. Mais Pepe Blanco. Ai, Pepe Blanco. Espera, Ai, tú. espérate aí. Ten aquí o lobby aquí lado de acento e A a ver. Pepe Blanco. Pero que tes aí debaixo, Oye, Ana? Que hai aí? Hai Pepe de Blanco. todo. Ah, outra vez. La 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 Repetiu, la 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 la. Moi ben, moi El ben. padrino. El padrino, El padrino. Padrino. Ben, ben, ben. Están Váleme, aí os de váleme. Altri. Bo concepto. Altri non. Despois podemos falar de Pepe Blanco. Bueno, de Pepe pero Blanco, aparte que Sí. a min quitoume a posibilidade de falar no Congreso. E aquí, pois, un señor que ocultou o accidente de Angrois, eu especialmente non lle teño ningún cariño, porque me parece que faltoulle ética. Pablo Iglesias, Ana. Pablo Iglesias, cando chegou aquí, falou comigo, eu díxenlle: "Aquí a galega son eu". E el dixo: Sí, de los temas gallegos ya sabemos que se ocupa el BNG". Sempre me respetou, Ben, sempre, ben. sempre. E por último, o Rayo McQueen Maño, Pablo Echenique. Vino pouco, Sí. pero coincidí moi pouco porque ademais eu fun de eurodiputada despois. Claro. E non tuve moito trato con el, pero polo que tratei era respetuoso. Moi ben. Moi ben. Tamén lle gustaba que o respeitaran. E se metían sí. bastante con el e a verdade é que, bueno con comentarios ás veces moi feos cara ás persoas con discapacidade, co Pero cal un tío con moito sentido de humor, eh? Ten bo humor, Un tío con moita un tío autoparodia que eso tamén se agradece, a verdade. Sí. A min contábame historias aquí de A retranca, pasillos, non? Tipo Moita retranca, divertido, moita retranca. que o vivía moi ben, moi Tamén moi un pouco majo. como autodefensa, supoño, o humor é moi poderoso. Por suposto. Sí. Como onte eu co humor que co señor Rueda A que ver, sí, esto non o temos aquí na Ai, escaleta, ai, pero non estaba, ai, non estaba na ai, escaleta, ai, pero ai. bueno, como a escaleta Que é que non es ti, tiña a miña Ana. tarxeta. Foi aquí detrás, non? Mira, Foi xusto foi aí aquí neste detrás, pasillo. aquí donde Aí. temos este corredor e tal. Conta aí á nosa audiencia que pasou onte. Bueno, a ver. eu resulta que entereime que estaba por aquí. Bueno, porque, Alfonso a ver, Rueda, os medios presidente. públicos non paran de dicir que está por aquí, a nós moito non nos cubren, por iso, bueno, carallo, bueno, grazas por darnos Ui, voz, estamos grazas. Home, por favor. Grazas bueno, por un medio, darnos mira, voz. mira que Mira que medios, sodes mira que os medios. mellores. Claro, sí. No Parlamento Europeo, arrasando aquí, mirade todo o mundo aquí. Pois onte estaba Alfonso Rueda, presidente da Xunta, Sí. e non pediuche Oye. reunión ou algo, non? No, non me pediu, porque é que non tiña a miña tarxeta, home. Ai. Non tiña a Pero miña vai con tarxeta, o cartón de aínda vades visita. con tarxeta. Eu teño unha de cando estaba Silvio aquí, Home, por favor, imagínate. pero hoxe en día Aínda xa son as mesmas, non lle cambiei nada, porque son as mesmas, porque E gardas home, cambiamos aínda de oficina. O enderezo, o mail, o teléfono, todo igual. O A oficina enderezo cambiou non, tres a ou oficina catro veces. cambia, pero a oficina cambia, pero Porque como hoxe en mail día é o mesmo. tarxeta Aforramos. Aforramos. Entón, a cuestión é que como non tiña a miña tarxeta, eu achegueime así a darlla, porque olle, hai que facer un poquiño de marketing, non? Marketing de Galiza. É unha vergoña, non, que o Home. presidente No, do é país non terrible. se reúne cos deputados de outros partidos, eh? Un pouco Un despiste, eu vexo Despiste. un home Sí, eu creo, un home xa eu ten cara de creo. despistado, de ir tarde aos Sí. sitios. Entón, eu creo que Chegou despois de Feijóo, chegou tarde. Foi despiste, Claro. foi despiste. Non creo que haya mala fe aí. Eu non lle, No. eu non lle atoparía mala fe aí. Non lle chames sectarismo, chámalle No. despiste. No. Claro, en fin. Ana, contábanos que traballases con Camilo Nogueira. E eu quería que nos contases se podes, a ver se fas memoria dunha anécdota divertida que vivises con Camilo, porque claro, ao final, eu non recordo a idade coa que chegou Camilo ao Parlamento Europeo, alá no ano 99, pero claro, o equipo sempre é moito máis novo, non? Co deputado, naquel caso tamén, e seguro que houbo anécdotas. Carallers, que decimos nós no noso programa. Algunha terá, algunha terá. Algunha Polo terá. sorriso, Sí, parece que algunha pode haber. Ai, Camilo é unha persoa moi grande. Cando chegou aquí, chegou tamén, claro, a voz galega a Europa e a voz do nacionalismo galego de esquerdas, e foi importantísimo, non? Eu lembro cando foi o accidente do Prestige que dixo: tedes que chamar a todos os actores da cadea do barco. E entón fíxome chamar ao Ministerio de Transportes ruso e ao Ministerio de Transportes de Malta e a non sei donde. Eran as 4 da mañán, estábamos na oficina e logo esa foi unha das anécdotas así como non tan simpática, pero sí de moita perseverancia. Do traballo, non? Mostra do traballo, non? E logo outra vez que foi moi simpática, que estábamos un poquiño cansas del porque nos facía traballar moito, unha tarde que marchaba, un xoves á noite, e entón a compañeira Iria Barxa, que era a que estaba naquel momento, e eu, dixemos: "Buah, marchou, podemos ir comer ben", e de repente abre a porta e fai así: que pilleivos, eh? E aquelo foi un momento moi divertido. Total. Moi retranqueiro, sí. E logo era unha persoa superíntegra, con moito sentido do humor, e a todo o mundo lle chamaba Curro. Curro. Entón iba polo Parlamento dicindo Curro. Iba con Bendí, Curro. Curro dise en Vigo, bueno, dice en Lavadores, de onde Camilo. Curra, Curro. Presidenta de turno daquela época, Curra. Xa podía ser o presidente da Comisión Europea, Sí, que era, sí, que era sí, era Curriño, Curro, Curriño, eran todos Curriño. E dicía, dear Curro, dear Curro. E despois unha anécdota tamén moi simpática das últimas foi cando organizamos o tema do Foro Social Mundial e chamou aquí o PT de Brasil, co noso Lula. E chaman e din: "Oh, bon día, é a oficina do Camilo Nogueira? Sí, é aquí que buscamos o deputado que fala brasileiro." E ali se fixo esa relación. Mira, o Sí. Camilo Nogueira. O Camilo Nogueira abriu as portas ao mundo tamén internacionalista, no? Mira, eu quería che preguntar por uns perfiles de eurodiputado, pero antes sacache o tema de Vigo. Aquí Mirar, coñécese Vigo no Home. Parlamento Europeo polo que se coñece xa a nivel España como pura parodia, luces LED, ese alcalde carismático, por decirlo de algún xeito. Fálase de Vigo, pregúntanche... Sí, pregúntase... Que fama ten Vigo? A ver, Vigo moito polo Porto, polo tema de pesca, polo Celtiña. O Bueno, Celtiña. polo Bueno, e que máis? E que Mira, máis? hai Pero un camareiro marroquino ali, hai un camareiro marroquino que me di Celta Vigo, Pois, se bien, se eh, se bien. Non lle pido café. Pero tamén se coñece o Deportivo, eh? Sei no. Sí, sei no. coñécese. Últimamente Claro. conócese menos, polo que sexa. No, pero Últimamente tamén está un coñécese, pouco Estábamos falando de Vigo, Ana. Eu son de todos os equipos e quero dicir, Ah, tú non te podes mollar, non? No, eu son Ai, os da selección galega, Da selección eh. galega. Selección galega, selección galega. Ela é do Celta. No, eu non son futbolera, eh. Mellor. Eu non son futbolera, pero sí que Se dis que non eres do Celta en Vigo, igual aínda é peor. O non saber de Bueno, fútbol, no. por eso pero lle gusta o respeto, Celta. respeto. Ai, me cago, E a cuestión é que de Vigo fálase por iso, fálase ás veces pola ausencia de que Vigo está incluído pois nas redes transeuropeas de transporte, de que o Porto de Vigo sexa porto principal, fálase ás veces con retranca do tema do alcalde. As luces. Nós falamos de Vigo para denunciar o problema da vivenda, nós falamos de Vigo para falar das cousas importantes, non das que lle preocupan á xente. Pero fálase menos do que se debería como principal cidade galega e estos días pois falarase, porque a mí dá a impresión que no Emigrasón vaise cantar o himno do Celta, no Emigrasón, Ah, sí? eh. Eu Podemos creo deixar o que Celta sí. xa, podemos deixar o Eu Celta. creo que sí. Moi ben, o Celta, C. Tangana, moi Bueno, bien. o Emigrasón, este fin de semana, co himno, O ano himno que vén xa bo. falaremos. O ano que... O ano. Ti es de Bouzas, non? Non, eu son da rúa das Travesas, da rúa Coruña. O que pasa Das que Travesas. despois, cos anos, Pois tiña mal o dato, Silvio aí Falcón. Ah, eu que sei, eu non conozco Vigo. adoptoume Bouzas. Adoptoute Bouzas, Sí, barrio, sí. barrio chulo, eh. Pero nacín en Cuntis, eh? É que eu cando frecuento Vigo, que tamén vou a Vigo, eh? Ai, sendo sí. do Depor, Oye, non teño benvido. manías, non teño manías. Como di Xurxo Souto, Vigo e Coruña a mesma cidade, eh? Bueno, A ver. non, igual non A estou de ver. acordo, pero Vigo está moi ben. E Bouzas é o barrio, Bueno, o barrio chic, Bouzas. eh? No, Bouzas é un barrio aí mariñeiro, chulo, chulo, ahora está sí. Ahora hai moito gastrobar. Pa gastar Ai, os ouros ai, aí. ai. Está nese punto. Sabes que neses gastrobares o que hai, sobre todo, hai polvo, eh? Polvo de Sí. De que? É que, mira, se ti A non ver. sabes... A Eu ver, explícocho. cuidado, a ver. Mira, Ah, amiga. unha Aquí temos nasa, aquí. teño que Madre vir mía, coa nasa. Eu en vez de bolsos traio nasas ao Parlamento Europeo. E tralo, bueno, carallo bueno tamén, Mira, aquí. mira, Eu trouxen a traballo nasa. marisco de Cortello, Mirade a nasa, como é a nasa. Porque ás veces aquí, pa que entendan, hai que vir coas cousas, porque senón non ven, non Hai as visualizan. ferramentas, hai que traer Mira aquí como pesa, Silvio. A ver, a Dalle ver. aí, ti que Oi, que fas carallo. baloncesto, A dalle ver, aí mira, o Alberte. hostia, mira, mira. Pero crossfit, o crossfit, o crossfit. Hai que pasalo aí. O crossfit. Veña. Hostia! Me cago na virgen. Mira, cunha man. Mira, podo acabar, podo seguir o programa así? Sí, podes empezar a traballar, Mira, tes que saber, Ana, que eu estiven a piques de non vir xustamente por unha intoxicación alimentaria. Sí. Ai, que Comeu ra- ostras, Alberte. Para unha vez que as como... Pásache tamén, como a min. Para unha vez que as como... Alerxia, Cuidado, non ti. se caia aí a nasa. Estive, non, que a puxen ben, carallo. Que veu da Guarda esa, eh? Estiven aí ao borde, estiven vendo ao final do túnel, eh. Bueno, menos mal que estás aquí, porque Silvio igual acaparaba moita atención, entre que Ah. coñece a casa... Tiven que vir eu porque se crece, senón. Que despois Claro. vai sobrado, xa sabes Eu que el aquí é moi querido, el aquí é moi énchese. querido, Eu bueno, eu moi enchín xa de querido. por sí. Ven moi enchido Viñen xa de enchido, serie, pero sí. hai que estar por el. É moi querido. Íache preguntar, un eurodeputado rival, vale? Co que non teñas unhas ideas afíns, pero co que teñas bo trato, que digas, ou que incluso che sorprenda, que pensarás, mira, este tío, esta muller, non me ia caer ben a priori, pero mira, ten bo trato, é amable, simpática e teño boa relación. Muller ou home? O que queiras. Un de cada, se queres. Bueno, a ver, hai xente que te sorprende efectivamente, que está en outras ideas e que te sorprende. Pois, por exemplo, un eurodiputado do Partido Popular co que se pode falar de pesca é Gabriel Mato, por exemplo, que ten bo trato, discutimos en outras cousas, pero pode ser unha Canario, persoa... canario el, Sí, pode ser unha persoa coa que te podas tal. Unha eurodiputada coa que me poda levar? Pois mira, algunha eurodiputada socialista coa que non podemos ao mellor coincidir en temas de agricultura no acordo Mercosur, pero que me levo ben no persoal, pois Cristina Maestre, por exemplo. Ah, que ben. Sí. Vale. Aquí hai que falar, aquí hai que discutir e hai que chegar a consensos. E despois tamén che quero preguntar polo eurodeputado ou eurodeputada máis pieza, máis tarambana. Buf, a lista é grande. Para Pois dime tres, mira, para como min, moito. O pieza, os dous piezas peores deste Parlamento son Hermann Tertsch, Buxadé e Alvise. Bueno, Son carallo, piezas, carallo. pero Home, vaya tridente, despezadas, despezadas. Messi, Neymar A e verdad Luis Suárez. que dá para película de Marvel, eh? Non sei, van sobrados, son moi discriminatorios, fálannos mal, fan así co dedo, son moi Desprestixan un pouco tamén fascistas, todo o que se fai aquí, non? desprestixan o que se fai, non teñen en conta pois a pluralidade de ideas que é o que hai que ter aquí. Raros. O de Alvise é un fenómeno bastante particular, non sei como caeu a súa chegada, sempre cando chegan estes movementos así un pouco porque Vox, bueno, xa sabemos, polo menos está homologado, xa sabemos que son uns fachas e xa son eses. Pero Alvise era como un fenómeno así extraño que non se esperaba seguramente. Como recibistes aos grupos de esquerda, sobre todo? Viñan cambiar o mundo, eles decían moitas cousas e a verdade é que nós ignorámolos, como que eres, a ver, son uns grupos que non teñen base detrás, ignorámolos, pero o que pasa é que eles atacan tamén a democracia con formas. Outro día fíxome gracia que un vicepresidente do Parlamento díxolle non berre tanto que os micrófonos funcionan ben. Iso, non? Veñen moito a O berrar. show, non? Sí, a montar o show, pero non hai fundamento detrás, non traballan, os informes non están seguramente só usan as plataformas. Ata me dá tos, ese señor dame tos. Dáche mal, eh. Deuche, Dáche Póñome mal. enferma, deuche tú. enerxía, que me di a miña nai. Tes enerxía. Enerxía. Póñome fatal. Claro. Entón, son xente que desprestixa ao Parlamento Europeo e aquí a xente, con independencia que teñan ideas diferentes, todo o mundo ven co seu programa, coas súas ideas, pódenche gustar máis ou menos, pero eles veñen a destruir. E logo veñen con esa idea de falar do que se cobra, do que non se cobra, do que se fai. No, pero eles cobran, non E logo ao final cobran. E cobran de Cobran, dentro e logo de fora. non están, e logo gravan vídeos de si hai xente no pleno ou non. Eu vin outro día no debate da saúde mental, el gravou, eu estaba no pleno e vese ademais na foto del no vídeo, e ao momento de rematar o debate, antes de rematar, cando rematou a súa intervención, perdón, pirouse. A ver, non son serios, nunha palabra. E despois, no caso dos de Vox, son faltóns, maleducados, machistas, e por enriba, trinquín, trinquín. Bueno, eso... Bueno, aquí non nos podemos meter nós neso. No, porque nós traballámoslo eu ben podo tamén. discutir de ser claro, machista, racista, pero de trinquín, trinquín. E menos vindo Pero en horas de traballo eu non podo tú. criticar, Claro. eu non podo criticar a ninguén no. a ese respectivo, En horas de traballo. Bueno, claro, aí... Tamén, ah, aí sí, aí sí. E cando aí sí. chegas así, buf. Bueno, Un eu pouco quería... camiñan en cursiva. Sí, É subrayado. O Germán, mi má, dá. Anda así, eh? Vai a voleos, ¿no? Sí, vai a sí, voleos sí. un pouco. Si entras no ascensor, peor que Le Pen, eh? Que alí cheira a ginebra. Hai competición entre eles dous. Sí, bueno, un xa está en los altos vuelos, pero... Cúrache as feridas cun arroto, ¿no? Sí, O contrapunto... Sí. Chámalle os deputados de esquerda los narcocomunistas. Narcocomunistas. Los narcocomunistas. Home, está ben, o Home, nome. eu creo que Los narcocomunistas. pásalo ben, ¿no? No fondo. Ai, eu paso moi ben. Eu paso moi ben. Eu son unha persoa moi feliz aquí, gústame moito o que fago, defender o noso país, defender tantas causas polas que loitamos aquí, pero á vez tomo con moito humor. E cando me falan así, fálolles con retranca. Claro, supoño que Aprendín do Silvio, con semellantes persoaxes ou tes esa actitud ou si non tamén un pouco faise farragoso, cansino e difícil, non? E dígolles, non me falte el respeto, non me hable así. Bueno, é que ao final ante estes Agora uso yo, claro, sí, ademais agora uso un artigo do propio regulamento. Está usando unha linguaxe racista, está usando unha linguaxe homófoba, está usando unha linguaxe que ataca non poden dereitos abrir a boca, entón claro. estou plum, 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 plum. Miss Miranda, you have the floor. Está Entón... ben, está ben. A ver, eu quería Bueno, sacar día, un perdoa, tema... perdoa Dime. que simplemente me acabo de rematar. Que pasou? Que pasou? Que me chaman Miss Mirinda, tú. Miss Mirinda. Por favor. Miss Mirinda. Home, pero eso é marca comercial, Oye. hai que cobrar aí dereitos ou algo. ou? Sí, non sei, Podía ser peor, eh? Podía ser peor. Podía ser peor. Sí. Miss Mirinda. Miss Mirinda. Miss Mirinda, Pero que che confúndense din ás veces. os presidentes? A veces un presidente di cando hai que ler as intervencións, non? Entón tócalle o turno e un día dixo un, bueno, un día non, máis veces Miss Mirinda, you have the floor. Bueno, E sabedes de que era o debate? Sobre azúcar nas bebidas gaseosas. E dixen, mamma mía. Pois aí, claro, o subconsciente. O lobby, Claro. o lobby mirindino. Viche, Mirindino. viche. A ver, eu quería che sacar un tema espinoso, Ana, vale? Un tema que é importante porque hai unha lenda que di que os eurodiputados do Partido Comunista de Portugal sempre son guapos. E eu quería che confirmar Ai. contigo, primeira Ai. man, é certa esta lenda, este run run ou non? Oye, tú sabes que facía Pilar, que sabes que traballa Ui, comigo Pilar, que Pilar, temos aí. e que está aí no Sí, público. detrás Que facía cando estaba nos plenos? Me mandaba foto dun e decía, mira qué bueno está, eh. Ah, bueno. Ah. É verdad. Trabállase forte Agora, no Parlamento, eh. bueno, Non vai ser todo traballar. A ver, a mí non me gusta Quer falar decir, da apariencia física, agora baixou un pequeño nivel. Ah, bueno, aí está, pero a lenda Portugal, Pero Portugal, lenda Portugal, con esas había pilas. A poñer aí a mima. Con pila, esas eh. pilas, Portugal. Sí. Impresionantes. Non trae xente fea aquí ao Parlamento, hombre. Bueno. Pero tamén Sen entrar no frívolo, pero bueno, eso. Sin entrar no frívolo, eh? Agora, ¿no? Ahora. Un pouco tarde, ¿no? Sí. Creo. Pode ser, pode Pero ser. bueno, en fin. En fin. Oye, a xente que está pasando por aquí, porque por aquí pasa xente, Sí. xa vedes, ¿no? Que está facendo a búsqueda en Google de bueno carallo bueno, para saber que é isto. Eu quero ver as caras desa xente que xa son, bueno, vin algunha cara xa de xente flipando. Levaraos a Spotify, supoño. Claro. E de aí pois se poderán escoitar o programa. Xa levamos máis de 5 temporadas. Mira, como se Mira, pasa aquí a un xente amigo por detrás. saharaui saudando. Claro. Aí está aí. pasando, efectivamente. Sí, sí. A ver, hai que decir tamén que viñemos en venres, que entendo que é un día de pouca actividade, ¿no? Claro. Hai menos Como nas xente. universidades. O venres vai xente moi apaixoada polo suyo, eh? Sí, sí, aquí hai menos xente porque ademais os horarios, claro, digamos, das comisións e tamén das reunións de grupos son de luns a xoves, igual que os plenos son de luns a xoves entón hoxe é un día de menos actividade. Nós estamos además este venres porque hai o Emigrasón, senón estaría xa seguramente en Galiza traballando alí e facendo pois reunións. Entón, eu creo que este venres era ideal porque estaba o estudio pensado para vos, se non viña Claro. un bueno carallo bueno. Estamos na casa aquí. Vainos costar saír de aquí, eh? Tamén Sí, che digo. sí. Eu quería che preguntar pola túa adaptación a Bruxelas, levas moitísimos anos. Xa te acostumache, xa prefires os mexillóns con patacas fretidas ao pulpo á feira ou aínda non? Eu prefiro pulpo á feira. Ah. Oh, xa Pero o os vin. mexillóns son alérxica e non podo tomalos nin aquí nin alá. Ah, amiga, entón, pois, fíxate, claro. aí é Nin unha que sexa resposta galego. diplomática. Que non che pase como é unha a min, resposta galega. Que non che pase como a min, que levo 20 Sí. días de furriquera. Eu tuve de pequena tamén unha alerxia de ostras, Uf. porque, home, tomei tres dúcias na pedra, Ah, entón madriña imagínate. querida. A ver, e púxeme moi mal e entón dende esa cóstame moito. Pero en escabeche podo tomalos. Entón Ah, mira. trouxen na maleta 20 Consello. latas, agora, Ah, mira. po emigrasón, 20 latas. 20 latas. Pa picar ya No, no, Sí, a min por sentáronme certo, mal, pero non me- viredes, non, viredes. A min sentáronme mal, pero non me entrou o medo, eh? Eu estou me dando Sí, un pero mes eu estou e despois adaptada, volvo outra vez. estou adaptada. Teño moita facilidade de adaptarme a calquera sitio e entón entre que vas e ves, pero estuve moitos anos aquí traballando ás veces de diputada, ás veces no grupo, de asistente parlamentar e adáptome moi ben. Pero pode haber algunha cousa que che guste máis igual de Bruxelas que de Galiza. Queremos que te molles un pouco a favor de Bruxelas, a ver. A ver, Aquí tantos anos, esta cidade. De Bruxelas gústame o transporte público, que é Transporte moi bo público. e aparte está moi unido. E de Bruxelas gústame tamén. a diversidade que hai de moitos pobos. É verdad. Pero Galicia é o meu país, e Galiza, cos seus defectos e as súas virtudes, é o meu país. Ti en que ano chegache a Bruxelas? Eu cheguei a Bruxelas no 99, pero antes estaba en Lovaina. Cheguei no 97 a cuidar un neno a Bélxica, a cuidar un neno de au pair e a estudar alí un terceiro ciclo e cuidei ese neno, aínda seguimos sendo amigos, bueno, é unha persoa moi querida na miña vida, Paul. E despois fixen prácticas en dous sitios aquí, despois empecé a traballar con Camilo Nogueira, despois perdimos o escano, fun e vin, vivín aquí uns anos, e despois No. vin de diputada no ano 11, Dicíache. estuve un ano e logo 2 anos, bueno, en distintas etapas. Dicíache porque eu estive no 2009, botei contas onte viaxando para aquí. Alberto, atopeicho eu en internet porque non o sabía buscar. Non me acordaba nin en que ano era, porque Tuve que me buscar fago eu. maior, Silvio Falcón. É que xa son moitos teño tiros que buscarcho eu, mira como te llevo tamén a Home, barba Alberto, xa de canas. Que ti sales, estás facéndote moi famoso, eh? Sí, Hai aquí famosísimo, verdad que unha sana competencia, eh? A verdad que bueno, saímos bueno, sana. Non lle digas que subes, e os actores xa sabe que Saindo do aeroporto e mira, aí vai Eu vino o en de Quiroga, Fariña. no cunha obra en Quiroga alí. Ah. Como? Que vinte no nunha obra en Quiroga hai moitos anos, eh? Claro, o que che quería dicir é que eu Moitos actuei no Centro Galego de Bruxelas no 2009, outubro do 2009, por se che cadrara estar nesa actuación, igual. No, nesa non estaba, pero vinte en Quiroga, na túa terra, En eh. Quiroga, non me Oye, lembro desa, eh. Aquí díxome unha persoa, Non me lembro. díxome unha persoa un día, ai, estuveche de mitin en Quiroga, unha persoa que hai aquí do PP, e dixen eu, estiven, e dixo, allí non tenéis nada que hacer. E resulta que que en Quiroga as Pois cousas mira. cambiaron e dixen eu, ai, ai os montes, ai os montes. Volvíchelo ver o paisano. É unha paisana. Paisana, paisana. Paisana, claro. Pois sí, impossible is nothing. Eh? Oh, hai que luitar aí sempre. estamos. Ademais hai cousas que parece que nunca se consiguen e logo si loitas consíguense. Por iso non se vai facer altri e por iso imos tamén gobernar un día o noso país. Ah, mira. E o día que pase un bueno carallo bueno en Santiago de Compostela. Home, Na Praza do alí, Obradoiro. con Ana gaitas, Pontón. todos. Alberto, A min gustaríame na Praza do Obradoiro con 1000 gaiteiros, unha idea que tiven agora eu. É unha nova, é unha idea así Unha idea que se me acaba de ocurrir. Sí, sí. 1000 gaiteiros pa Ti nós. pides moito, eh? Pa nós. Bueno, pois 20. Unha 20, foliada. 20, confórme unha foliada alí. Unha cousa humilde, unha sí, cousa da casa, non? Unha cousa unha Vos pandeireta. imaginades alí unha presidenta? Home, Home, pois a verdade pois, que postos a imaginar espero non imaginar solo. Claro. Pero bueno, eso depende dos galegos, eh. Nós votamos en Cataluña, entón, claro. Nós votamos en Cataluña moitas veces, ademais. Sí, demais, sí. O sea, sí. estamos afeitos a votar. Gústanos. Se hai que ir votar, vaise, vaise, porque nos chámanos. No, carretaxe non, eh, que eso xa No. fai o PP. Podemos. Bueno, pero si hai que votar, vótase. Bueno, cambiamos de tercio, falabas de Altri, Ana. Coincidiches con diferentes eurodiputados socialistas galegos. Yes, parte, yes. Diría que todos homes, se non me trabuco. Yes. E a pregunta é con cal te quedas. Eu aquí teño apuntados a Sánchez Presedo, Pepe Blanco, Nicolás González Casares, que aínda o vimos aí. Bueno, viu o logo do Bueno Carallo Bueno, Nicolás estaba flipando, di, o no, vese dende a outra punta. Ah, sí, eu fun claro. alí a coller un pouco de auga e mi má, isto Oh, 4K. Isto bueno. ni la von der Leyen, eh, Casi, vos sodes casi. moito mellores que ela. Entón, a pregunta é con cal deles te quedas en toda a traxectoria tamén cando traballabas con Camilo, esta experiencia no Parlamento Europeo, cal é o menos malo? Pois mira, empezo polo máis malo, que dende Sí. logo é Pepe Blanco, que ademais está con unhas posicións tremendas. Seguramente o señor Sánchez Presedo é unha persoa de consensos e aquí tivo unha actitude moi correcta. E como compañeiro bo e cordial é Nicolás, sen dúbida, sí. Entón, entre Sí, Sánchez Presedo somos bos compañeiros. Entre Sánchez E creo que Presedo e ademais o Partido Socialista ten que entender xa por fin dunha vez que ten que entenderse co BNG si queremos votar o PP. Entón, eu tamén fago pontes todo o que poido. Está moi ben eso, eh. Aí Home, sona que igual entramos cas gaitas É que alí, de pequena, vos non sabedes que Compañerismo. nunca vos lo contei. A verdade é que esta é unha primicia. A ver. Primicia, a ver. Pasei, como moitas nenas e nenos de Vigo, o día que inauguraron a ponte de Rande, tú. E pasaches Nunca lle contei a ninguén, isto é Ah, unha mira. primicia. Eh. Miranda Na ponte de inaugurou. Rande paseando cos pais. Seguro que Pilar tamén, no? Ves? É que Eso que moi de Vigo eso, De eh. que ano moi de falamos? Vigo. De que ano Na falamos? ponte de Rande, pois non me lembro moi ben, pero igual no, 79 ou no, 80. Sí, por aí, sí. 79, 80. Pero pasando con as bicicletas por alí, unha primicia. Cas bicicletas, Sí, claro. sí, ou patins. Historia, ou patins ca avoa. Vamos buscar aquí, xa Oye, que e temos o tamén fun internet. ao partido de Italia Camerún do Mundial 82, Ah. con miña avoa. E miña avoa Que, como quedou ese partido? Non me lembro, pero sei que miña avoa, que era maravillosa, miña avoa Lela de Cuntis, decía:. Espagueti colacao. Espagueti con la Hostia, sí, Entón, sí. quedou Era un claro. resume, quedou 1-1, No, un empate, pero miña avoa alí, enfervorizada, co pano na cabeza e Ponte feliz. de Rande, 1981. Bueno, Ves? volverá, Tiña 10 aniños. Volverá a haber Mundial. E non vai ir a Vigo nin a Coruña. A Coruña sí. Bueno, espérate. Ai. A Coruña espérate sí. que aínda Hai lle máis cae. lobby na Coruña, Coruña, eh? Hai máis Espérate. lobby. Bueno, en Hai fin. máis lobby. O, dato, un dato, Dato. como dato. Que faría? Desexando que volva a haber derbi galego Sí. por ano que vén o Gallá en primeira división. Claro que sí. E se non en segunda, pois tampouco pasa nada. Queremos vos, que pasa? queremos No, vos. no, cuidado que te Está o celtismo na grada tamén. Queremos No, en segunda vos. no, en segunda no. Bueno, Pero eu creo que eu desexo que non, Eu como eurodiputada galega son dos dous equipos. Ah, os do Compos vanches enfadar, eh. Tamén. Tamén. E do Lugo, e do Atlético de E do Cuntis, Racing de Ferrol. No, do Rápido de Bouzas. Rápido de Bouzas. Hombre, Baltasar Claro. Pujales Stadium. Madre por Sí, señor. favor, mi madriña. Oye, como sabes Como ti de controla? Pero, por Bouzas, favor, eh? pero estás falando aquí con un experto. Un experto na materia. en qué? En todo. En todo. A verdade é que eres un tío listo, eh? Grazas, Eu cando home, te vin grazas. en Quiroga xa dixen, este vai triunfar, eh? Este vale, ¿no? De Silvio non pensei nunca iso, eh? É normal, é normal. Eu sempre fun máis... Está acabando Que o programa no, ben. Silvio, que te queremos. Está acabando o programa en alto, Bueno, Silvio. recta final do programa, Ana, vale? Vouche ofrecer, xa que dis que Alberto é un É tan listo, é un verdad? tipo listo, un tipo listísimo, vamos facer un xogo, o teu comodín é Alberte, vale? Se non sabes que responder, pregúntaslle a Alberte. De acordo. Tamén che advirto, Alberte, sí é espabilado, pero igual non tanto. O sea que Como que? Como que? A ver. A ver, estás rindo, eh? Hai que pasar, temos que pasar un fin de semana xuntos aínda, eh? Bueno, Cuidado. Dormides na mesma cama? No, casi. No. Porque en Bruxelas é moi somos dado. dúo, pero non tanto, Oye, pero en sabes? Bruxelas A ver. é moi dado que encargues hotéis, Non porque falamos nós da polos nosa vida grupos privada, nós. Chico, e se confunden sempre e meten en vez de habitacións de dúas camas. No, a verdad Pois que temos separado, temos separado. non tivo Silvio esa sorte. Non, a verdade é que eu quería, pero en fin, non se terciou. Para outra ocasión. Xogo final do programa de hoxe do Bueno Carallo Bueno é con frases, frases de persoeiros galegos que ti tes que adivinar, imos che dar unhas Ai, ai, opcións de ai, quen ai, son ai, ai. estas frases, vale? Alberte o comodín, Personaxes galegos. Tamén aparece por aí Yolanda Díaz, quero dicir. bueno, e Emilio Pérez Touriño. Bueno, chámalle X. O tal é que Alberte é o teu comodín se non sabes de Ai, quen ai, se ai. trata, vaslle pedir a Alberte que che diga unha opción que igual, bueno, en fin, el vaiche axudar. Eu vou facer o que poida, Ana. Sí. Que bo eres, Alberte, que bo Sí, eres. El eh? ofreceuse desinteresadamente a, en fin. A primeira frase, non podo fallarlle aos galegos, vale? E as opcións son Castelao, Feijóo, Beiras, Ana Pontón ou Ana Miranda. Mira, eu pensaba que era de Gayoso cando se rompeu a cadera, Que non lle podía que non fallar podía ir o viernes siguiente. ao programa. Sí. Pois mira, Sí. eu xa estou Non era. perdido. Pode que fora de Castelao no contexto de algún texto. A ver, a frase certamente pode ser de calquera. Sí. Repite as opcións, repite as opcións. Castelao, Feijóo, Beiras, Ana Pontón ou Ana Miranda. Ai, o problema é que é verdade que Feijóo colleu e repicnicou, sí. Ah. É de Feijóo. É de Feijóo, non queres axuda de Alberte? Non? Pois é de Feijóo, correcto, moi ben. Moi ben. Sí, porque a frase de Castelao era nun contexto e con outra, lembrei despois que era un verbo diferente, sí. No, porque ademais Feijóo esto dixo cando recordemos que quería presentarse á presidencia do Sí. PP, estaba aí que non lle daban o puestiño gratis, Sí. entón dixo, pois Agora mellor quero quedo. acceso ao mar, o acceso ao mar. Claro, claro. Ahora o que di é non podo falarlle aos galegos, é o que di agora. Non podo falarlle galego, din, sí, que sería Pero quero nadar na playa con acceso directo. Claro. Segunda frase. A ver se Alberto che axuda, eh. A ver, a ver, a ver. Ui, a ver, a ver. Galicia é unha nacionalidade histórica cunha profunda identidade. Beiras. Camilo Nogueira, Emilio Pérez Touriño, Alfonso Rueda, Yolanda Díaz ou Ana Miranda. Camilo Nogueira. Camilo Nogueira. Camilo Nogueira, estás Alberto, segura? a ver. ¿Estás segura? Era, aí, ¿Estás segura? aí igual, Ana Miranda. Alberto discrepa, eh? ¿Estás segura? A ver, é unha frase que ten, quero dicir, hai que pensala pa dicila, eh? Pero aínda así, case a pode dicir calquera. Case. É a miña pista. Sí, falta un pouco máis de A miña elementos. pista, a miña pista. Pero penso que Camilo, sí. Eu pódoche confirmar que non foi Camilo Nogueira, no. E que foi o teu amigo que atopaches aquí no pasillo do Parlamento Europeo onte O presidente da Xunta actual, Alfonso Rueda. Oh. Parece mentira, Pero eh? Déixense dicir estas no, cousas. No, parece mentira, pero Foi despois dun vermú. Como nacionalidade histórica Bueno. En fin. En fin, a frase é esa. Para eles non o é. E a última frase do xogo é: é tempo de cambiar a hora imposta polo franquismo. En relación ao cambio de hora. Fraga, Fraga. Fraga, que vai querer cambiar do franquismo Ah, Fraga? Pensei. Bueno, deixa onde está ese señor. Sonábame. Sonábame, queríame sonar, non? As opcións son Néstor Rego, Xavier Vence, Anxo Quintana, Olaia Fernández Davila ou Ana Miranda. Dixémolo Néstor, Ana, Olaia, Paco Jorquera, que non o dixestedes, pero tamén. E eu aquí díxeno cando foi o tempo do cambio horario, ademais levando un reloxo pa que entenderan, por favor. Pois efectivamente, é de Moi Ana. ben. É de moi ben, Ana, claro co reloxo que sí. incluído no pleno do Parlamento Aí Europeo, está. que sabedes que me pasou co reloxo, non? Que che pasou co Que non reloxo? tiña reloxo, entón no hotel pedinlle un reloxo destes xigantes de parede e leveino e apostoume o corresponsal do País que si levaba o reloxo me sacaba aí con noticia e así foi, buscade, buscade, Ben, co googleade. Moi ben, pois xa temos aquí o traballo feito, eh? Xa, mira, Ahora, oye. o que nos fai falta é ir aquí ao Emigrasón. Tedes entradas? Bueno, Xa traballamos. A verdade é que non, viñamos así. Ai, pero vos sodes prensa, home, Ah, vos tedes home, vamos, nivel, prensa. entrades Malo aí, será, non? A veña. ver, espero que Malo será. A ver se esgotadas quedamos na porta. Petamos na porta. A ver, Como hola, ao tan Emigrasón. esgotadas. Sí, queremos ver as Tanxugueiras e as fillas de Cassandra A Terbutalina e a de claro. Ninjures. E sabedes algunha canción de algunha? Algunha. Porque Home, claro. aí pa ir hai que cantar. A ver, Pero cal, cántanos cal. algunha aí. Bueno, podemos cantar muitísimas. Bueno, mellor non, eh. É que Eu o canto mal. Que lle quería pedir a Ana é que nos faga Barre unha promo. vasoira, vasoira miña, barre vasoira, Non me sei na, máis, na, na, na. De viguesas, faltando- Fillas de viguesas, Cassandra. de fillas Está de faltando un posavasos aquí xa. Bueno, eso igual máis tarde. Sí. Oye, devólveme a NASA. O que Sí, non, é verdad. mira, imos De facer o volta. viaxe de volta, vale? De volta. Como simbolismo. O guinacio. De final de que me quedei aí atrapado. Pero como sodes moi bos, mira, douvos. Moi ben, a NASA de Devólveme volta. NASA. Aí vai de camiño para Vigo, Vale, Bruxelas, de Vigo. camiño pa Bouzas, Moi pero ben. douvos unha camisola. Vale. Tedes que compartila cando se, lavala, Hai entre que lavala, medias. De cada vez. Ala, Moi ben. déxame aquí o neno. Como a Virgen, A unha ver, semana espera ti, unha semana eu, non? A ver, así, así, mira Aí, que ben. aí, Altri, Eso, non. Moi ben Altri non. aí, Alberte. Córrelle aí, moi ben. O Aí, fichaje. aí. Este, Fichaje. aí. Que non xa leven pa Quiroga, eh? Por favor, Aí está. Moi Que ben, sone ben pois, alto. moitas grazas, Me cago Ana, en por la convidarnos ao Parlamento Europeo, por Qué vir de maravilla. convidada ao Bueno Carallo Bueno, o próximo na miña casa, que veña ela alí. Moitas grazas, merci beaucoup, danke schön. Home, a ti todo. Obrigada, E moitas thank grazas tamén you. ao equipo do Parlamento Europeo que está aí Aí detrás, que nos están, aí están axudando neste plato maravilloso. E Alberto, Un que placer. ao próximo programa onde O próximo grabamos? programa eu casi que deixaría aquí Estrasburgo. eu deixaría A Estrasburgo. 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 Estades Tamén se convidados pode, xa, Xa eh? sin pasar pola casa, porque xa non nos compensa Pero ir pa Estrasburgo, home, aínda hai plenos polo medio, pero Ah, Estrasburgo, a moi ben. ver, la France. A ver, Veña, que e queda pendente a do Oye, si saudades. A de Obradoiro, a do A do Obradoiro. Obradoiro, Pero eh? non coincidedes con ningún Le Pen no ascensor, por favor. Ai, moi ben. Ese Que cheiran, que cheiran. cheiran. Veña, ata o próximo programa. Ala. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo.